Grupo Noya de Automoción patrocina este programa. Ola de novo, estamos xa de volta en tempo de entrevista e hoxe conversamos no preguntoiro co alcalde de Teo, con Martiño Noriega. Boa noite, benvido. Hola, boa noite. Primeiro cara a cara, entre nós despois do Brán, que no seu caso non sei se foi sinónimo de vacacións, Non. iso do Brau. Que foi o Brau? Bueno, para min tiven descanso tamén. Bueno, que tal te sentou ben? Sentoume ben, Bueno, pero a pois, vostede? Non tiven especial descanso. É certo que os días que collín, bueno, coincidiron co anuncio do adianto electoral. E tamén coincidiron pois cunha mala nova que foi para o Concello a morte do noso fillo adoptivo Avelina Pousantelo, e entón, bueno, había que estar o que había que estar, e eso me restou a posibilidade de facer algo que é verdadeiramente sano, que é desconectar, oxigenar os miolos e coller forzas, non? Pero bueno, seguimos cara adiante, Bueno, do tema das eleccións falaremos tamén, que supoño que iso foi unha das cousas que lle ocupou os miolos, non, nestas últimas semanas, pero antes falamos de temática local. Veña. Dicía que non tivo tempo para coller forzas, nin sequera para o pleno doxe, que, bueno, presúmese que vai ser movido, non? Bueno, eu creo que máis alá do debate e das posicións diferentes, certo que acadamos respecto a outros anos xa unha normalidade no funcionamento da corporación, non? Pode haber diferentes puntos de vista, diferentes posicións, pero os debates son razonables e a maioría dos acordos tómanse por amplas maiorías, non? Polo tanto, hai temas interesantes, hai cuestións que supoño que sairán, pero dentro dunha deportividade, bueno, razonable, pois todos os levamos moito mellor. Deportividade incluso cando se fala de irregularidades en contratos do Concello. Bueno, eu creo que é unha terxiversación a que fai a Concellera do PSOE, e o peor de todo é que eu coido que ela o sabe, non? É dicir, o Concello e o Grupo de Goberno dende hai 5 anos ven regularizando a maioría das relacións contractuais que estaban sin regularizar. Hai un informe de intervención do ano 2007 que, bueno, marcaba unha folla de ruta. A concelleira do Partido Socialista fala de cuestións que son claramente conceptos de contrato menor, non superan ao que é a contratación directa, e estamos falando de cuantías ao millor anuais de 2.000 ou de 3.000 euros. É necesario regularizalas? É necesario, pero nós tiñamos outro tipo de prioridades, regularizar contratos que verdadeiramente superaban os mínimos legais, ir establecendo unha folla de ruta que fomos cumprindo. Bueno, en ese sentido, siga habendo pequenas cuestións que hai que solucionar, pero non falaría de irregularidade na contratación. É dicir, o feito de non ter contrato para facer unha contratación directa por un contrato menor non é unha irregularidade. O ideal sería que houbera, e a intervención teno que facer costar e teno que reparar, pero son reparos que non son suspensivos, son simplemente advertencias e dentro dunha folla de ruta que todos sabemos que vamos cumprindo. Ainda que lle reste importancia e propósito de enmenda, quero dicir, de que non se repita esta situación. Políticamente hai todo propósito de enmenda, porque a cuestión é regularizar contractualmente todos os servicios que se prestan no Concello, non? Pero moitas veces non depende únicamente da vontade política. Moitas veces a carga de traballo nun Concello, a regularización de contratos, ou sacalos a concurso. E sobre todo se estamos falando destos que son menores, que non van a concurso, son de adxudicación directa, forman parte tamén dun proceso de intervención e de secretaría. E moitas veces os servicios do Concellos están absolutamente superados e hai que priorizar, non? Dir, todos aqueles que eran susceptibles de ser relacións contractuais que puderan ter posibles consecuencias, foron regularizadas. Que o ideal sería telo todo. Eu creo que non hai ningún concello e que os contratos directos, os contratos menores, sin que exista unha relación contractual, se siguen facendo as contratacións directas. Que o ideal sería que todo isto estuviera regularizado e que non estamos traballando en eso, sí. Pero, bueno, para min, digo, e eu estou convencido que tamén para Uxía, ela entende que é secundario. Ela traballa de traballadora en Oroso e eu creo que ela sabe que a situación incluso das relacións contractuais no Concello de Teo están ben. Non corren tempos para sementar moitas dúbidas, non, en relación aos contratos dos concellos? Non, ninguna. Non corren tempos para sementar dúbidas en ningún lado, non? Pero bueno, tal como está o patio, nos nese sentido sí que sabemos que contamos cun amparo legal e que independentemente de que sexa mellor o feito de telo todo regularizado, non estamos incumplindo, nin estamos establecendo os principios que podan ser, podan ter repercusión ou que podan ter gravidade. Bueno, deixamos as queixas do Partido Socialista para falar das queixas dos veciños que ás veces son máis interesantes, non? Veña.
Neste caso, queixas dos veciños de Luou pola ubicación da depuradora da Insua. Parece que non están nada satisfeitos, están agardando un informe do Concello que diga que esa depuradora é temporal. Non sei como está o asunto. Esa depuradora é temporal. Esa depuradora é temporal porque é unha depuradora móvil, unha depuradora que se aprobou na corporación instalar co voto a favor de todos os membros da corporación e de todos os grupos políticos. O digo porque isto a veces, máis que un conflito veciñal, moitas veces está instrumentalizado por algún dos partidos da corporación que curiosamente votaron a favor do emplazamento e do modelo de depuradora. Por que é necesario ese modelo de depuradora? Bueno, porque a rede existente no Concello de Teo e en concreto nesa zona non é suficiente como para conectar a rede de saneamento de toda esa zona á depuradora principal de Pontevea. Entonces, temos dúas opcións, ou siga habendo verquidos incontrolados e situacións que claramente son susceptibles de ser denunciadas diante de saúde pública en pleno século XXI, ou buscamos algún tipo de solución temporal hasta ser capaces de facer todo un sistema de colectores e de rede hasta a depuradora principal, porque se non nos encontramos dunha zona do Concello que está sin continuidade de rede hasta o que é a depuradora de Pontevea, sin un tipo de elemento de depuración de residuos, ¿no? Entonces, é un modelo que o propio modelo di que é unha depuradora biolóxica, unha depuradora con moi pouco impacto e unha depuradora que pode ser utilizado neste emplazamento e en outros posibles emplazamentos dependendo das necesidades, ¿no? Pero por que foi este emplazamento elixido? Porque había toda unha rede da parroquia de Luou e parte da parroquia de Calo que non tiña continuidade até a depuradora. Entón nos encontrábamos que estábamos tendo aperturas de expedientes e situacións claramente de verquidos. Entonces, que mentras a rede non se poda continuar, porque un sistema de saneamento se basa dos centros de depuración e da rede que se construye do saneamento, do alcantarillado. Mentras a rede non se poda continuar até a parroquia de Reis e até a depuradora de Pontevea, hai que buscar unha solución. E estamos falando de que non é unha cuestión caprichosa de continuar a rede, hai que facer un sistema de colectores, estamos falando de miles e miles de euros. Que non hai. Hai, pero que hai en prazos, é dicir, ti vas aproveitando os plans da Diputación, os contratos de melloras de Acuagés e vas facendo rede. De feito, fai 5 anos, a rede no Concello era un 30%, agora xa chegas a un 70% de servicio do Concello. Entón, ti vas facendo progresivamente, pero, mentres tanto, tens que intentar minorar o que son os verquidos, non? Entón, nós preferimos que durante un período de un par de anos este unha depuradora funcionando temporalmente, se eviten os verquidos, unha depuradora biolóxica que se pode desmontar, que non vai quedar estructura ali, que ademais xa ten esas características, que está na situación na que estamos, e, mentres tanto, ir continuando a rede para poder ir á depuradora principal, que é a depuradora de Pontevea. E a vostedes chegoulles ao Concello esa petición dun escrito, bueno, no que se ratifique que é unha depuradora temporal. Realmente chegou esa petición ao Concello? A min constame que o concelleiro Rafa Sisto tivo xuntanzas cos veciños no lugar, tivo xuntanzas con representantes da corporación que xa votaran favorablemente a favor do proxecto e que se comprometeu, non sei se por escrito, pero sí que o fixo verbalmente diante dos veciños, a que esa depuradora era temporal. Pero que non nos podemos comprometer a outra cousa, porque a depuradora, a natureza da depuradora é temporal e é móvil. É dicir, é móvil. De feito, supoño que será unha depuradora que empreguemos logo en outras partes do Concello tamén pola mesma problemática, non? E, bueno, nunca é agradable a ubicación dunha depuradora, pero nos pareceu o lugar máis axeitado para intentar prestar un maior servicio e intentar impedir o impacto de augas. Bueno, a depuradora provocando as queixas de algúns veciños, e tamén estiveron vostedes atarefados con queixas por mor do transporte escolar, non? Sí. Bueno, xa teñen dito que non é a súa competencia directa, pero parece que os veciños querían un pouco de maior implicación, non? Por parte do Concello para resolver os seus problemas. A veces incluso pode fallar o que é a transmisión do traballo, pero a mí me consta que dende o Brán e durante todas estas semanas a concelleira de Educación, que é profesora ademais nun dos centros, no centro de Ramallosa, María Garea, fixo un traballo intenso en colaboración coa dirección do centro e tamén con Transportes da Xunta, que quen ten as competencias no que son as liñas de autobuses, non? Aquí había unha situación, como era os nenos de bacharelato do Concello non teñen dereito ao transporte, agasaxa prazas libres no que son os autobuses respecto aos outros rapaces, non? Este ano se comprobou que había as prazas libres suficientes como para que os nenos de bacharelato puderan ir de maneira gratuita sin ter que pagar, porque anteriormente se estaba pagando con a aportación dos pais e tamén con a subvención do Concello.
Co cal, bueno, hubo varias xuntanzas coa Consellería, veuse que eso era así, e o que se intentou decir é non hai que duplicar servicios, é dicir, se hai prazas libres, o Concello non ten nin que facer unha aportación, nin os pais teñen que pagar, porque a propia lei di que os rapaces de bacharelato teñen dereito a ir se hai prazas libres nesos autobuses. Bueno, o problema aí xurdiu pois, coas operadoras. Coas operadoras, que como todo o mundo pode entender, bueno, pois antes había un pago doble ou se duplicaban autobuses e agora, pola lei, pois teñen que levar os rapaces e teñen prazas libres, non? E hubo unha distorsión duns días e hubo unha intermediación constante miña personalmente e de María coa Xunta que mostrou boa disponibilidade e co centro. E despois de uns días, hoxe parece ser que o servicio funciona con absoluta normalidade. Os pais non van ter que pagar para os rapaces de bacharelato, o Concello non vai ter que facer aportación e todos estamos contentos. Todo solucionado, entón? Agardemos que sí. Aquí non que se sabe, porque un concello non deixa de ser un concello 20.000 con moitas problemáticas, pero máis alá de vender motos e máis alá de recoñecer que a competencia das liñas e da Xunta, porque nós non a podemos tal, sí que existiu unha preocupación, existiu un contacto permanente, pero non destas semanas, dende o inicio do verán. O que pasa é que era unha cuestión sensible, porque anteriormente, bueno, non se facía ese uso desas prazas e se pagaba maiores e pagaban os pais, pois unha cantidad importante ao ano e tamén o Concello estaba dando 30.000 euros. En relación aínda á educación, había o compromiso da Consellería de que ia acometer as melloras que se necesitaran nos centros de TEO, que se ian a facer visitas. Non sei se xa hai, bueno, pois unha estimación do que será necesario facer se xa houbo estas visitas, que había o compromiso de facer ou ainda non. Hubo unha notificación co representante da Consellería a nivel provincial da Coruña, e en principio o compromiso está pois, que a principio de outubro haberá unha visita aos responsables de educación aos centros e hai o compromiso de un investimento que ademais se fixo público para poder, en principio, efectivizar durante as vacacións de Nadal, non? Bueno, eu sei que todo o proceso preelectoral distorsiona todo, pero eu vou a confiar na palabra que se nos deu na delegación provincial e creo que o responsable vai a cumplir. Non teño de momento ningún tipo de indicio para pensar o contrario. Bueno, o ambiente preelectoral, como digo, vostede distorsionou todo, tamén supoño o seu día a día, non? Ademais, está vostede implicado plenamente neste proceso. Sí, distorsiona o día a día, pero o que fai é que, aínda que haxa que economizar as enerxías, bueno, pois hai que convertir as horas de 60 minutos en horas de 120, non? E, bueno, é dicir, un sigue estando en primeira liña da responsabilidade municipal e a maiores, pois en outras horas que utilizaría para facer outras cousas, como ver a familia, ver os amigos, facer cousas que fai xente normal, pois anda pateando medio país. Pero, bueno, o fai, e no meu caso o fago porque creo que teño que facelo, porque é importante e porque creemos no que facemos, entón, bueno, como di outro, ninguén me mandou e aí estamos. Pateando medio país é que lle chega dos paisanos. Bueno, pois nós estamos en estes momentos facendo unha aposta que non deixa de ser un comenzo casi de cero. O grupo de persoas, en parte que saíron do BNG, en parte que non estaban no BNG, que constituíron a Nova, cuyo voceiro é Xosé Manuel Beiras, decidimos ir nunha coalición electoral nunha situación excepcional con Esquerda Unida e outros colectivos como o ECO e Espazo Ecosocialista, porque pensamos que, bueno, que é necesario mobilizar a xente con sensibilidade de esquerda, xente centrada no país, xente que estaba desencantada das fórmulas políticas tradicionais e que corríamos o risco de que practicara o abstencionismo, non? E un momento moi importante. E, polo tanto, o que nos chega é ilusión e movilización. E eu, que son un pesimista sempre, da razón e un optimista da vontade, estou convencido de que vamos a ser a sorpresa destas eleccións. Sorpresa ata ser chave dun goberno alternativo? Creo que o principal obxectivo é claramente, provocar un cambio de goberno. É dicir, un cambio de goberno non porque haxe un posicionamento anti-PP, porque haxe un posicionamento anti-nada, sino porque é un posicionamento contra un goberno galego que nos entendemos que está utilizando a súa oposición para agredir os dereitos sociais e identitarios do país. Polo tanto, é urxente, máis que os resultados da propia coalición, é dicir, é urxente un cambio de goberno. Eu prefería uns resultados peores, se provocara un cambio de goberno, que uns grandes resultados que non provoca un cambio de goberno, porque entendo que o país se nos está caendo a pedazos, que os dereitos sociais se nos están caendo a pedazos e que non podemos seguir dando pasos atrás diante da que ven. E vostede cree que os cidadáns entenden facilmente que partidos que saíron do BNG logo se xunten outra vez co BNG e, bueno, pois hipotéticamente co Partido Socialista para votar do poder o Partido Popular?
Eu creo que os cidadáns entenden, igual que como na vida, nas parellas, que unha cousa é vivir na mesma casa, que ás veces resulta complicado, e outra cousa é camiñar xuntos. E incluso no caso da coalición da Alternativa Galega de Esquerda, de Anova, de Esquerda Unida e dos colectivos que forman parte desa coalición, eu creo que habría que debatir se estaríamos dispostos a entrar de xeito estable nun goberno, o que sí non vamos a permitir que o Partido Popular siga gobernando en caso de depender de nós, non? Pero logo xa a posibilidade de entrar nun goberno co Partido Socialista ou co BNG, eso xa será outra cuestión a debatir. As cuestións prioritarias para nós é garantizar que os dereitos da cidadanía esmagados podan estar presentes no debate parlamentar e que poda escoitarse no Palacio todo o ruido que hai na praza. Bueno, xa a última, Xosé Manuel Beiras recoñecía que o seu ciclo político agora parece que vai ser curto. Novamente, todos os focos sobre Martiño Noriega. Creo que vostede xa está un pouco farto, non? De verse aí nese papel de sucesor. Non. A verdade é que non, porque eu estou convencido de que Xosé Manuel Beiras é un referente á esquerda do nacionalismo que cando se presenta, el sabe que asume unha responsabilidade que vai a cumprir con esa responsabilidade e que o vai a facer, ademais, da mellor maneira que el coñece. Outra cousa que el sexa consciente do que é o seu ciclo vital ou do seu ciclo político, non? E no meu caso, despois de escoitar moitas cousas e moitas opinións, eu xa o tiven claro sempre, só hai que tirar de hemeroteca, non? É dicir, eu teño unha responsabilidade co Concello, quedan 3 anos, e algo malo sería que eu empezara unha nova andaina, por moi necesaria que fora, sin cumprir co compromiso que adquirín cos veciños. Eu creo que os meus pais a mí na miña vida me ensinaron a ser serios, e eu creo que os proxectos que inicias e que levan un percorrido de tantos anos hai que rematalos, e logo hai que facer o que haxa que facer, e iso non quita que como cidadán ou como membro activo pode seguir participando, é dicir, non fai falta ter un escano de diputado nin facer nada para participar activamente en política e na vida pública. E sobre todo nestes momentos nos que o Parlamento é relativamente menos importante que hai uns anos. 3 anos, e despois xa se verá, non? Despois hai a medicina, e hai os amigos, e a vida. E a vida xeral. Se verá, e daquela xa miraremos como está o síndrome de Breitbart, e xa miraremos se hai Parlamento Galego, se hai elecciones, e sabe. Bueno, algo diso quedará, non? Bueno. Non nos poñamos tampouco tan pesimistas. No, pero eu sí que creo que a legislatura que comeza non é unha legislatura ordinaria, e eu sí que penso que non sabemos o que vai acontecer a nivel do Estado, incluso a nivel da configuración do Estado, dentro do Estado das autonomías. A mellor en un ano non está gobernando Mariano Rajoy, está gobernando un tecnócrata no Estado. Bueno, pues teremos ocasión de ir falando diso segundo vayan indo os acontecementos. Para hoxe rematouse o noso tempo. Moi ben. Moitísimas grazas, como sempre. É un prazer, Inés. Pois ata aquí chegou este preguntoiro. Sigan informados vostedes a través de Radio Obradoiro, da página web del Correo Gallego de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Volvemos mañá con máis información a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí. Grupo Noya de Automoción ha patrocinado este programa.